A gala anual da Federación Galega de Piragüismo reuniu a unhas 300 persoas o sábado en Rianxo. Nunha gala na que se deron cita unhas 300 persoas, a secretaria xeral para o deporte Marta Míguez Telle gabou a piragüismo como Patrimonio de Galicia Deporte Nacional Galego. A gala foi organizada pola Federación Galega de Piragüismo para entregar os premios da tempada 2016. A Lía Máxima responsable do deporte galego a nivel autonómico apostou por unha liña de colaboración e coordinación entre todos os actores do tecido deportivo galego para que sigan mellorando os números que demostran o crecemento e proxección do piragüismo. En total suman 14 representantes olímpicos, 10 medallas olímpicas e 21 diplomas. Todos eles teñen un común denominador. Son campeóns e son galegos. Hoxe temos a fortuna de contar neste auditorio de Rianxo os deportistas que representaron a Galicia e a España nos Xogos Olímpicos de Río. O resultado foi contundente. 3 diplomas olímpicos e unha medalla de ouro. Todos contribuídes a que o piragüismo galego nos mostre cada ano o seu crecemento e proxección. Somos a comunidade con maior número de licenzas deportivas en piragüismo. Exactamente son 3.754. E contamos con 63 clubs con actividade, a cifra máis alta da nosa historia. A Xunta apostará sempre porque estes números sigan medrando, como demostran os máis de 350.000 euros que destinamos á Federación Galega de Piragüismo en 2016. Nesta liña destacou que Galicia é a comunidade con maior número de licencias deportivas en piragüismo, con 3.754, e conta con 61 clubs con actividade. Co obxectivo de manter esta situación, a Secretaría Xeral destacou o papel da Xunta. Que destina máis de 350.000 euros á Federación Galega de Piragüismo a través dos seus convenios, sendo esta federación a que máis investimento recibe do goberno galego dende 2009. Ademais, a Secretaría Xeral para o Deporte destinou 22.742 euros en 2016 aos 14 piragüistas de alto nivel ao abeiro do programa Río, sendo 56 padeseiros galegos os que teñen a consideración de deportistas de alto nivel. Na gala foron premiados os padeireiros galegos Óscar Carrera, Rodrigo Germade, Teresa Portel e Cristian Toro, que estiveron nos Xogos de Río, acadando 3 diplomas olímpicos e unha medalla de ouro, e que recibiron as distincións de Acésit ao mellor padeseiro, mellor piragüista feminina. Ademais dos 4 padeseiros presentes nas Olimpiadas de Río, na gala celebrada no Auditorio Municipal de Rianxo entregáronse outros premios por parte da Xunta Directiva da FEGAPI. A mellor promesa masculina recaeu nas figuras de David Barreiro e Manuel Ochoa, mentres que a mellor promesa feminina foi para Camila Morrison e Natalia García, así como Ainhoa Lameiro. David Costa Bouzada recibiu a distinción do mellor adestrador e Miguel García o premio honorífico ao mellor adestrador. O Club Piragüismo Breogán do Grove e o Penedo foron premiados co galardón de mellor club. O 50 aniversario do descenso do Eume levou o premio á mellor regata do ano e o trofeo Princesa de Asturias a mención especial á mellor regata. Lucía Fernández Espiño foi designada como a mellor árbitro da tempada. Ademais, Santiago Leyenda Villar foi homenaseado polo seu labor de fotógrafo en todas as competicións. Abril Lat levou o premio ao mellor colaborador e o grupo La Región foi destacado como o mellor medio de comunicación. Ao longo da gala tamén se entregaron os trofeos aos clubs gañadores das ligas provinciais de kayak, polo, augas abertas, kayak de mar, liga de veteranos, liga infantil, cadete, junior e senior, así como os medallistas internacionais 2016. O presidente da Federación Galega, Alfredo Bea, destacou o traballo realizado polos palistas galegos. Non é fácil tampouco decir estar aquí falando non só do resultado do piragüismo galego, senón de que si hai autocopas nacionais, 8, 6 clubs galegos ganaron esas copas nacionais, o cal enchenos de orgullo absolutamente todos, e desas 8 copas, as femeninas, que son 4, gañadas por todos os clubs galegos, o deporte femenino tamén o deporte rei. O alcalde de Rianxo, Adolfo Muíños, felicitou aos deportistas e as súas familias e aproveitou para pedir unha maior implicación das administracións e as federacións para que os deportistas non teñan que andar buscando financiación cando se desplazan a importantes campeonatos. Tras dos éxitos deportivos hai moito traballo familiar, hai moito esforzo das familias para acompañar sábado a sábado, domingo a domingo, adestramento a adestramento. Quero agradecer tamén ao Clube Deportivo de Piragüismo de Rianxo, que enche de cor, enche de alegría a nosa fachada marítima prácticamente durante todo o ano. E unha trayectoria tamén exemplar no mundo do deporte local e ademais do deporte galego. É necesario que as administracións nos poñamos as pilas
que as federacións, sobre todo a Federación Española, tamén se ponen as pilas para acompañar económicamente e que os nosos deportistas ás veces non teñan que andar a peregrinar por patrocinadores, por consellerías, por concellos, etc., buscando representar o Estado español. As verbas do alcalde de Rianxo arrancaron os maiores aplausos do público.